Este martes inaugurouse o ciclo Cero Violencia Viaria cun simulacro dun accidente de tráfico, aquí nas inmediacións da Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación. O acto contou coa participación da Policía Local e dos bombeiros, así como dos membros do grupo de teatro da Universidade de Vigo. A proposta tivo moi boa acollida entre os alumnos do campus. Los simulacros, en primer lugar, me parecen importantes, sobre todo porque hay muchas personas que se olvidan de lo que puede pasar. O ciclo estenderase ata o mes de novembro, con charlas, exhibicións e simulacros, nos que se tratará de concienciar os xóvenes sobre a importancia da educación vial. Que sepamos que si consumimos alcohol y conducimos, droga y conducimos, si no respetamos los límites de velocidad, podemos ser responsables de la muerte de una persona, dejarla en silla de ruedas para toda su vida. O obxectivo desta proposta, impulsada polo Concello de Pontevedra en colaboración coa Dirección Xeral de Tráfico, é reducir o número de vítimas ao volante, unha cifra que continúa sendo alarmante.